Iso que apareceu por atrás de algún retablo ou... Apareceu nun queixón. Nun queixón. Non queixón? Sí. Tu diga. Non te saliu, pero por que non colle esta vista? Porque non pode, porque é Non pode coller a luz, ten que estar oscuras. Ten que estar oscuro. Sí. non sei, pero Oscuras para quitarle a mascareta. a ver. Espera aí. A ver, teño que achegar. De pé non ten. Podo chegar un pouquinho. Vas ti facer a presentación, pero douche o micro para... No, vale, pero... Coño, sí, meu pai dixo que en Liñeiras que había algunha ente. Pero Liñeiras é pola parte do abuelo paterno. É dicir, o outro é pola parte materna. É dicir, unha é por unha beira e outra é por a outra beira. Eso por explico. Máscara para falar ao principio, porque... Sí, estou vacinado. Non son negacionista. Pero non son tan extremista. Total, xa nos van Xa nos van a mirar outra vez dentro de nada. Vale, bueno, boas tardes a todas e a todos. Nada, antes de comenzar vamos a saludar a todos que nos estén escoitando agora vendo por YouTube. Antes de presentar o noso convidado, bueno, só facer unha pequena mención de que eu son uso de Ferreiro de Folgueiro, o fillo do Ursinio, e agora paso a presentar a Carlos Xesús Varela Enge, que é doutor en Filoloxía Galega na Universidade de Vigo, licenciado en Xeografía e Historia pola Universidade de Oviedo e ademais é membro da Real Academia Galega. É autor de varios libros, entre eles o Dicionario de Galego de Asturias que estemos aquí, e guías como a do Concello de Riutorto, ao que pertence a nosa parroquia, e tamén socio colaborador de diferentes asociacións culturais. Ademais, ten pasado na nosa zona, xa que os seus antepasados foron de Pipín. Vanos dar a charla sobre o título de O pasado da parroquia de Santa Comba de Órrea, e despois tenemos un pequeno coloquio ao rematar. Oise ben, non? Gracias a todos e a todas por estar aquí. Xa sei que, bueno, a parroquia de Santa Comba da Órrea pois móvese moito, especialmente polas redes, e iso pois é de agradecer, non? Porque outros parroquias de Riutorto parece que están morrendo ou non se sabe delas. Dicirvos que, bueno, eu pola parte materna son desta zona, non pola parte paterna, evidentemente, bueno, son así de procedencia, son como unha especie de cóctel, non? Porque eu nací en Castroverde, pero porque meu pai estaba destinado ali de mestre, pero non teño concepción de Castroverde porque tiña un ano e evidentemente despois marchamos dali, non? Miña mai é de Pipín, precisamente, dos Veigas, e, bueno, toda a miña familia prácticamente eu criei-me máis coa parte materna que coa paterna, que procede da Terra Chá e da zona de Sarria de Láncara. Entón, pois máis ou menos sempre veraneei en Riutorto e sempre estuve máis relacionado con Riutorto e con toda esta zona, con Pipín. Bueno, mesmo na parroquia de Santa Comba da Órrea están aí o Paco Veiga e o outro Veiga tamén, de Lodás, que tamén son parentes nosos. É dicir, hai unha costela aínda por aí. En moitas das aldeas encontro parentes lonxanos, é bastante normal, non? Hasta outro día unha esquela que vin da Veiga da Pada, indo xa pa Saldoira, pois había unha índia tamén que morreu hai uns anos, e parece ser, eu sabía por miña abola que era parente noso, pero xa lonxano, non?
vai polo apelido Aelle e polo apelido Veiga, non? Bueno, o traballo este é de agradecer, que xa mo pedira Paco Veiga hai tempo. Realmente, a ver, da Hórrea hai moitísima información, especialmente nas redes, en artigos de universidades. É dicir, é unha parroquia que se moveu moitísimo. Non me deu tempo a mirar todo porque dá a un tomazo. Na parte xeolóxica, por exemplo, encontráronse moitos fósiles, é dicir, hai toda unha parte moi importante xeolóxica, houve minas de ferro, era unha parte moi importante. Tamén foi concello xunto á parroquia de Galegos. Tedes que ter en conta que Galegos é unha parroquia anexa da Hórrea, non ten Camposanto. Sí, ten. Bueno, agora, pero antigamente non tiña ese Camposanto porque xa tiñamos un mosteiro de donas na Hórrea, que ese mosteiro de donas tiña a Hórrea e tiña a Galegos. Xa sei que moitas veces hai unha especie de pique entre os dous e tal, pero bueno, a mí non me importa, eu non teño nada que ver no asunto. Non é por nada, é que eu non sabía que non houbera cementerio, que era un anexo seino desde hai moito tempo. A igrexa actual é de 1903, No, a eu parroquia digo de a de Galegos. 1902, a de Galegos. É dicir, a igrexa, antes aí había unha capela pequena, creo que non sei se estaba dedicada a San Victorio era, me parece. Entón, esa capela caeu e fixose a igrexa que hai actual, pero a actual é de 1903. Sí. Eso que ten tallas dentro bastante bellas que parece que veñen de outras capelas. É dicir, na parroquia de Galegos desprazáronse moitas capelas. A de Lourido tampouco estaba aí. Está ahora mismo, eso chamase o Chao das Pozas. O Chao das Pozas. Antes estaban as Barrosas. Donde se colle para Sí, Santradal. exactamente. Na zona das Barrosas estaba esa capela. E a da Veiga de Galegos tamén foi A da trasladada. Veiga non a coñezo. Esa é moderna e esa tampouco estaba aí. Estaba noutra leira. É dicir, que son... mesmo teníamos que pensar en excavar esas zonas. E a porque capilla que hai en Folgueirúa tampouco estaba aí. Estaba xusto Estaba no entre estivo de as San casas. Pedro. Exacto. É dicir, esa capela tamén é Era moderna. de Xudán e agora é de Ritor. Exacto. Controlas, É dicir, todas esas capelas, curiosamente, na parroquia de Galegos, é unha parroquia que ten todas as capelas trasladadas máis a igrexa. É dicir, é unha cousa rarísima. Na Hórrea non coincide tanto, pero na parte de Galegos sí coincide. Eso é un pouco extraño, que foran caendo. Pero a de San Pedro de Folgueirúa, que xa o verás nunha das diapositivas, sí ten un santo da antiga capela. Sí. Moi bo, o de San Pedro, que é de pedra, e posiblemente sexa románico. O que pasa que eu, cando vin, no seu momento, estaba todo tapadiño con... Con vestidos. Sí, todo vestidiño e tal, e tuven que, bueno, espino enteiro, veixei, tal, e saquei a foto, que me deixou un señor, sacalle, legoume bastante, porque estaba todo así con lazos e tal, estaba un pouco en plan... Estaba finón. Sí, digo eu, mima, con este encaixe parece de camariñas. É dicir, pero despois quitelle toda a roupa e quedei flipando, porque eu sabía del pola miña bola. Eses traxes fixeran dos Hortensia, unha maestra. A ver, non está mal que lle fixeran o traxe, porque o traxe foi o que o salvou a eu, realmente. Porque dentro é onde está o valor. Porque ele é de pedra enteiro e está pintado cunha pintura bella de color encarnado e de color azul precioso. É dicir, claro, o santo cando o ves na capela non é así. Despois, claro, é cando o ves. Bueno, despois deste inciso, vos falade cando queirades, non teño ningún problema. A ver, esta é a parte de xeografía, é para situar un pouquiño, pero bueno, a Hórrea e Galegos están situadas no sur do concello de Río Torto, formaban parte de outro concello diferente hasta o século XIX. Despois, cando desaparece a provincia de Mondoñedo, pois pasan a Hórrea e Galegos pasan a formar parte do concello xa de Río Torto. Linda con Meira, con Pastoriza e coa Pontenova. E despois, pola parte de Galegos, coa Ribeira de Piquín, un tramo coa Ribeira de Piquín. Eu sempre dixen a Ribeira de Piquín, co artigo,
porque na miña familia sempre se falou coa. Dicían na ribeira ou coa ribeira e tal. Curiosamente agora os letreiros só poñen ribeira, igual que pasa con Pastoriza, que pon a Pastoriza. Eu realmente nunca escuitei a Pastoriza, sempre escuitei en Pastoriza. Non sei realmente, a pesar de que estou eu na cuestión da Real Academia Galega e na cuestión da Comisión de Toponimia, porque elixiron eses topónimos. Agora, por exemplo, a Real Academia Galega acaba de sacar un libro sobre a toponimia da Ponte Nova, feita por unha rapaza que está casada con da Ponte Nova, pero a rapaza é da zona de Vedra, e realmente, bueno, a min chocoume o libro. É dicir, a min pasaronmo en PDF na Real Academia Galega e dixeronme que mirase os topónimos da Ponte Nova a ver se estaban ben, e verdadeiramente eu vexo cada burrada que digo, non sei, non entendo. É dicir, pero claro, a ver, a rapaza pagaronlle por facer o traballo documentalmente está moi ben, pero vese, eu digo que non mamou a zona, por moito que se case con un daqui, hai cousas, especialmente a zona de Liñeiras, que quedei como en shock. É dicir, que digo eu, non sei, hai topónimos que non sei de onde os saca. Pero bueno, a ver, depende tamén da xente. Aquí encontrei xente que dice Valquente e outros que dicen o Valquente, e outros que dicen Porto de Rozas e outros que dicen o Porto de Rozas. É dicir, que non sei realmente si perdeu ese artigo antigamente ou depende do falante, non? Por iso, no nomenclator da Xunta aparece Busgardín, a Casanova, o Courel, que hai xente que non di o dicen Courel, nada máis. En cambio na Xunta pon o Courel, eu oín as dúas, non sei decirvos realmente cal é. As Cruces, a Irexa, Folgueirúa, Lodás, a Hórrea, que a Hórrea, o artigo, moitas veces, velo sin o artigo, é realmente sempre activo. O Porto das Rozas, pa min, Praducelo, que moitas veces tamén aparece como Producelo ou Prodocelo, a Rebordela, o Rego Corto, o Val e o Valquente. A de Galegos, que eclesiásticamente depende da Hórrea, tería Galegos, Lourido, o Pontigo, Santadrao, a Veiga de Galegos e Vilarquide, que se máis... Os topónimos están máis como máis fixos, non? Aquí tedes un mapa que vos saquei, este é de Domingos Fontán, de 1845, e xa aparece a Hórrea aí, non? A Hórrea tiña a súa importancia porque había un camiño que xa viña, un ramal do Camiño de Santiago que viña de Oviedo, do camiño primitivo, que despois, bueno, foron metendo por Trabada, por aí, pero bueno, hai un camiño histórico pola Hórrea, varios camiños tamén de tipo real que aparecen nos documentos. Aquí tedes, en 1949, o Instituto Xeográfico Nacional, o de Madrid, fai este mapa, é recalcar especialmente que vedes que todo o que está rayado era zona cultivada, que actualmente pois hai moita dela que está dedicada nada máis a prado de tragando, non? Pero naquelas zonas era moi normal naquelas épocas que estuvera todo rozado, incluso o monte estaba moi peladiño todo, nas fotos aparece todo moi peladiño e había moi poucas árbores así dispersables, os outros de castaños e tal para recoller as castañas, pero o resto non temos a idea que temos hoxe, máis cando temos un montón de eucaliptos, bueno, como decía a miña abuela, calitros se chamaba eles, ou calitros. Aquí é o bo americano que fan os americanos no ano 56 e 57, aí ides vendo, e toda esta franxa que vedes por aí vai a estrada, a Nacional esta 640, e despois aquí puxenvos un detalliño máis que entrando cara ao val xa de Galegos, e aquí fun situando pois os núcleos para que teñades unha idea do que era. Este bo era moi importante porque así sabías os cultivos, vedes como estaba casi todo cultivado, comprados, todo moi cuarteado, un tipo minifundio, non? Na zona de arriba tedes a Irexa, onde está a Igrexa actual, a Hórrea, Lodás, Praducelo, Courel e o Porto de Rozas. Fixádevos nas marcas dos prados, estaba casi todo cultivado.
Aquí en 1997 xa empeza a cambiar a situación, xa non aparecen tantas zonas cultivadas, e no 2003 pois moitas menos. Aparecen xa as serras, os vales, bueno, aparecen algúns muiños, que tamén os muiños están bastante destrozados, aparecen nos censos que mirei do século XIX, aparecen hasta 17 muiños. Hoxe en día son moi difíciles de ver. Aquí hai xa no 2021, é o último que fixo o Instituto Xeográfico Nacional durante o confinamento, e como vedes, bueno, a toponimia é moi tamén cambia, non? Valquente non ten o artigo, aparece Casa de Lodos que non aparece, Roxiña, as cruces si aparecen no nomenclátor da Xunta, Praducelo si, pero despois o Marco Baixo, aí teño as miñas dúbidas, porque aí hai dúas casas que pertenecen a Río Torto. Non sei se é no Marco Alto ou no Marco Baixo, creo que é no Alto. Esas dúas casas, de que parroquia son? Son da parroquia de Ferreira Bella ou son da parroquia da Orre? Son de Álvaro. Son de Álvaro, Sí. pero Álvaro é de Pastoriza. Pero que eu creo que todo, o sea, que É dicir, claro, a veces non coincide eclesiásticamente, pero hai dúas casas que sei perfectamente que pagan a contribución en Río Torto. Dúas do Marco Alto, as que quedan xusto ao lado da montaña. Pero non sei exactamente de que parroquia son. A mí dixeronme en Río Torto que non pertenecían á parroquia de Ferreira Bella. Se non pertenecen á de Ferreira Bella, teñen que pertenecer á Orre. non pertenece, eclesiásticamente pertencen a de Álvaro. Eclesiásticamente E a primeira sí que noticia que teño que non pertenezcan ao Concello de Pastoriza. É a primeira noticia que tens? Sí. Pois eu teño sempre entendido que si hai dúas casas que son de Río A casa Torto. de Benito, esa sí que sería de Río Torto. Exacto, A casa de Benito sí, pero esa xa non existe en casa. en casa. Eu tampouco sei se pertenecería a Pois, abaixo da pista que vai por Eu sei que falei nun seu momento con Federico, o alcalde, e si me dixo que había dúas casas do Marco que pagaban a contribución a Río Torto. Entón eu non sei se ao final por Lindeiros pasaron a Pastoriza ou seguen en Río Torto. Eso non o sei. No, el Pachilla Triunfante pertence a Pastoriza. Únicamente os podemos que sen Pachín do lado de riba do camiño, máis outra cousa. O resto, Aquí A de Manuelín é de Pastoriza, sí. por exemplo. tamén outra cousa que queríamos mencionar é que nos nomenclaturas oficiais actuais non se incluye o caserío este dos poboados de Fonseca, ou Casas de Fonseca, que está encima da serra. Sí. É dicir, aparece nos nomenclatos do século XIX e do século XVIII, aparece como aldea. É dicir, a min pareceme extraño que o nomenclator da Xunta Asturias e Pomos dos poboados. É dicir, a min pareceríame que hai que poñelos. É dicir, aínda que desaparezan os habitantes, realmente unha casa está. Creo que eran dúas casas, pero unha delas sí que está. Documentación histórica eu teño, porque na colección diplomática do Mosteiro das Donas pon nun documento de aforamento, pon do ano 1493 e pon et dentro dun ano, luego primero siguiente han de facer cada uno de ellos, que eran dous veciños, súa casa pallaza, é dicir, que eran casas cubertas de palla, buenas en el dicho lugar, e morarlas, é dicir, habitalas e probalas. É dicir, que ten documentación medieval a zona de Fonseca. E bueno, aquí tamén a outra apreciación de tamén decir que segundo os falantes hai topónimos nos que se usa ou non o artigo diante. Eu sería partidario de utilizalo, é dicir, para que non se perda. Hai xente que me decía o Freire. Freire, perdona, é o Fleire. Fleire tamén, ten razón, sí. É o Fleire, é o alternativo. Aí cambian, moitas veces cambia o LR, en galego cambia moitísimas veces. É moi... Pero nos documentos antigos eu estou E aparece Fleire, non? Partillas e cartas e todo iso e aparece Fleire. Fleire. Veño algún do 1700 e algo é o Fleire. Moi ben, pois é un bo dato, O rego tamén apareceme sin artigo e con artigo, e a roxiña tamén. E despois aparecerán outros, supoño. Aí
puxen vos unhas fotos, bueno, de poboamento, un é o Valquente, outro é o Val, a Hórrea, e outro é Folgueirúa, o último que tedes. Arriba. Este É a Folgueirúa. casa dos meus tíos. Esa é a casa do teu, Sí. Conde, a do Conde. Sí. Que ese, bueno, tamén, esa aldea está dividida. Sí. Unha parte pertenece a Pontenova e outra parte ao Río Torres. Porque eu, cando fixen a campaña electoral, chamaba a atención que Sí. iba de casa en casa, pero dabas as papeletas nun lado e noutro non. Era unha cousa un pouco rara, é dicir, máis ou menos que a aldea que pertence ao mesmo concello, digo eu. Pero non así, Concello, nin a mesma parroquia. nin a mesma parroquia, exacto. É dicir, que debería. A casa do meu Pasan- marido está na Ponte Nova, hai 3 ou agora hai 4 na Ponte Nova. Pasa moito no norte, Cinco no norte de Galicia está pasando moitísimo. E esas cousas, bueno, xa non digo a situación dos peares en Ourense, Sí, non? son 4, non? Pero nos Ozcos que tes aldeas que parte de Galicia, parte de Asturias pertenecen a 3 concellos. Mousende ten 2 casas Sí. na Ponte Nova e o resto é de Taramundi. É dicir, pero pasa bastante nestas zonas. É dicir, que os marcos moveronse moitísimo. Ou a xente movenos, que esa tamén é outra. Ademais, hai unha cousa que eu non sei porque hai xente, por exemplo, a casa de Suso está en Río Torto, o Cabozo, o Orro, a Aia, Exactamente. todo na Ponte Nova. É o camiño Sí. que pasa polo... Sí, que separa os dos concellos. separa os dos concellos o camiño, O camiño, curiosamente. Moitas veces é un rego, é dicir, outras veces é un camiño. Outras veces nin camiño nin rego. Pasa pola cociña, podes ter o baño en Asturias e a cociña en Galicia, Hai casas, que hai casas. Eu vin algunha, Folgueirúa non, pero en outros sitios. Si, noutros lindeiros pasa. É dicir, que ti estás na cociña, estás en Asturias, estás no baño, estás en Galicia. Tamén pasa no Bierzo, Entre as zonas de Ocebreiro e o Bierzo tamén pasa. Ahora con confinamento, precisamente, saiu un señor na TVG da zona do Bierzo e non sabía onde estaba confinado realmente, porque como a parte da casa dividíase no medio, non sabía se tiña que coller as reglas sanitarias de Castela e León ou as de Galicia. Ele entraba por unha porta e salía por outra, porque tiña unha porta por diante e outra por atrás da casa. Pero claro, unha parte da casa pertenecía a Castela e León, ao Bierzo, e outra pertenecía a Galicia. Pero bueno, casos destes temos moitos, non? Despois, bueno, aquí teño uns datos que xa son de poboación. En 1591 aparecen 656 veciños entre a Hórrea e Galegos, pero hai que facer un inciso. É dicir, os censos moitas veces facíanse nada máis que polo patrón da casa, polo patrocial. Entón, moitas veces non se contabilizaban nin os nenos nin as mulleres. É dicir, que non sabemos exactamente a poboación que existía nestes séculos, porque os censos están mirados moitos por veciños e polos que pagaban nada máis os impostos, non? Entonces un neno non pagaba impostos, evidentemente. Fálase tamén de 16 fidalgos, que son bastantes, pero bueno, había fidalgos que eran ricos, pero outros fidalgos eran pobres, non? E fálase de 8 cregos, 8 curas, entre as 2 parroquias, Hórrea e Galegos, porque os censos estos non dividen as 2 parroquias, porque isto divídese muitísimo máis adiante, non? O censo do Marqués da Ensenada, en 1752, fala de 149 veciños. En cambio, pon que o número de persoas son 157, é dicir, os números non casan. 156 labregos e que hai un zapateiro. No vecindario do Marqués de Ensenada, de 1759, volve a falar que hai 149 veciños na Hórrea e que son peiteiros, é dicir, que pagan unha renda ao rei ou a un señor, un nobre, e que hai 5 eclesiásticos seculares. No de Florida Blanca, que é posterior, aparecen 337 homes e 301 mulleres. Total 638. Por profesións aparecen 4 fidalgos, que eran nobres, 250 labregos, que eran a maioría, 2 artesáns, 2 criados, 3 militares, un cura, 4 da Orde de Patrimonio, que non sei a que se dedicaban, e 372 menores, nenos.
No de Pascual Madoz, que é de 1845-1850, aparecen 152 veciños e 780 almas. É dicir, diferencia entre os veciños que pagan impostos e as almas. As mulleres non tiñan alma e os menores tampouco. É dicir, só pagaban o que era patrón ou patroa da casa, o que realmente era dono ou dona da casa. O resto eran almas. Non sabíamos onde estaban as almas, pero estaban. Na época contemporánea, bueno, a despoboación xa é alarmante, dirixíronse a América, Euskadi, Cataluña, Madrid e a cidade de Lugo, non? Mismo en Asturias hai algún. En 2017 a Órrea tiña 88 habitantes e no 2000 tiña 126, así que baixou bastante. E Galegos en 2017 tiña 55 e no 2000 89. E os datos que xa veñen, os posteriores que ainda están sen publicar, dan unha poboación muitísimo máis baixa ainda. Ademais hai xente que está censada pero realmente vive noutros lugares. Bueno, da época prehistórica, un pouco da historia da parroquia, non temos moitos datos, pero si é unha zona rica en minerais, posiblemente haxa explotación romana, según todos os arqueólogos. A toponimia pode darnos certas ideas, non me metín tanto no estudio da toponimia porque no estudio das leiras e todo isto é inmenso o que hai. Realmente, bueno, hai un tomo xa feito polas xornadas de Río Torto da Asociación Agrincadeira que fixeron bastante ben aí, pero bueno, faltan datos, é certo, pero está moi ben feito. Hai unha fonte chamada dos Mouros que realmente, cando aparece a palabra Mouro, está moi relacionado con xacementos antigos prehistóricos. Están as lendas de Santa Comba de Fonseca, de San Pedro de Folgueirúa, etc., que son as máis importantes, non? E máis claras xa aparecen as alusións que aparecen na parroquia de Galegos, un lugar que se chama Os Castros e outra leira que se chama As Coroas. Nesta zona, por exemplo, o Castro da Croa, a Coroa que hai xunto a Rodrigas, está claro, porque aí houbo torques de ouro que mesmo se desfixeron no século XIX, que se venderon anticuarios, non? Despois, bueno, a historia da Órrea pois vai estar vencellada ao mosteiro este de Donas que había aquí na Órrea. Non sabemos exactamente onde estaba. Creen os historiadores que posiblemente estaría cerca da igrexa, o mismo din que a igrexa podería formar parte dese mosteiro, pero non está moi claro, non? Tiña outras propiedades, era un mosteiro importante, dependía do de Meira, tiña viñas en Ove, na Veiga, é dicir, a Veiga refírese ao actual en castelán, ese que vemos Vegadeo por aí posto, que sempre foi a Veiga para nós. E Trabada, viñas e muiños en Santiago de Abres en Sante. Esta zona era de viños, aínda hai viñas bravas en moitos sitios. En Pastoriza, na Guarda, tiña propiedades en Sandalxe, en Crecente, Bretoña e en Pousada. En Río Torto tiña propiedades en Ferreira Bella. E en Meira, en Vilachuso e Grañanova. En Pol tiñaos en Lúa, en San Martiño de Ferreiros, onde recibía cebada e cochas, en Hermunde, onde recibía capóns. En Castro de Rei tiña propiedades en Azúmara, no Couto de A, en Outeiro, Pacios e Francos. En a Ribeira de Piquín, en Santalla, e mesmo en Nave de Suarna, en Vilaverde, en Folgueiras. Tiña a propia xurisdicción civil e criminal e en 1407 sabemos que rexíao a abadesa que se chamaba Constanza Vázquez, que reparou o mosteiro, pagou as débedas, fixo casas novas e mercou outras. Despois sucedeulle Maior García, que mirou pola plantación de vides, e en 1431 aparece María López, rexentando o mosteiro. O mosteiro dispoñía dun capelán, que en 1407 era Fernán Pérez. As monxas cantaban na misa os domingos e tiñan no convento 2 cálices de prata e outro de chumbo en 1407. Os veciños pagaban a renda ao mosteiro como colonos e foreiros que eran, non? O mosteiro percibía deses veciños pois trigo, centeo, o millón miúdo
en español el mijo, cebada, cera, velas, galiñas, años, capóns, noces, la, castañas, leite, carne, ranchos, liño, ademais de viño de galegos, do que recibía a terceira parte do que se recollese, Sante Ribadeo. Como vedes, as monxas de Parvas tiñan pouco. Era un mosteiro rico. Carlos, avanza tamén. Que vas atrasado que atrasado. Vai atrasado, vale. Un pouco atrasado. A ver, aquí. Outro tributo que tiña o mosteiro era que cando morría o cabeza de familia dun dos caseríos do Couto, non? E tiñan que pagar un tributo. A finais do século XV é anexionado polo Cabido de Mondoñedo. En galegos tamén coñecemos a existencia dun hospital por un documento de aforamento do ano 1431 deste mosteiro, non? Pero sabemos moi pouco do hospital, sabemos que recibía árbores frutais e que o mosteiro de Donas da Orre recibía a terceira parte desa froita. A parroquia de galegos no século XV era terra de viñas, así en 1431 falábase do viño producido na chosa da Canceleira. Bueno, aquí tedes a igrexa parroquial actual, que é extraña porque o ter a espadana aí normalmente pensa sempre que ten a porta así na fachada, non? Pero esta non. Esta ten o campanello así e despois, bueno, Campo Santo anexo, non? A planta non é miña, é dun crego que morreu hai anos, Elías, que estivo por aquí, pero é unha planta bastante sinxeliña, rectangular, non? A parte de dentro, pa min é preciosa, dentro das igrexas que hai no Concello de Riotorto, posiblemente é a máis espectacular, non? Especialmente o artesonado ese de madeira que tedes aquí arriba, que é unha pasada. Xa non está. Xa non está? No. Pois fixen as fotos a ver cando as fixen. Antes do confinamento, creo que foi. Fixeron os do obispado. Bueno, poden facer o que queira. Igual que o Lousado, a ver, eu vi intervencións en algunhas igrexas que digo, mamá, pois non deberían quitalo, porque realmente eu solo vin en algunhas igrexas da Fonsagrada e da Ribeira de Piquín. Nas de Retorto non aparece este tipo de vigas de madeira. Non sei, o mellor estaban nunha situación pero de pobre, pode ser. A ver, moitas veces entra tamén a couza e tampouco supoño que os técnicos valorarían ese aspecto. É dicir, a nave é rectangular, como vedes, é moi bonita, a verdad. A min. Bueno, hai as distintas teorías que hai, que pode ter a súa orixe na Idade Media coa fundación do Mosteiro das Donas de Santa Comba, non? A nave central está coberta a 3 augas, tedes a ábsida a 4 e o soportal, ou como se chama en español, o porche, a 2. Existindo ademais unha sancristía arrimada a nave central e a ábsida, non? Bueno, o resto xa son... Aí tedes o retablo maior, que é rococó, 4 nichos, bueno, aquí non lle chamamos máis ben nichos, son as fornelas onde están os santos. No piso principal é un remate de volutas, non? Na parte central hai un mural da Última Cea que é precioso. Na parte alta tedes un espello onde aparece Xesucristo, non? No centro aparece Santa Comba, que Santa Comba está caracterizada porque ten unha espada. Na man esquerda, sempre está coa espada na man esquerda. Despois está San Xoán Bautista, o Santo Antón de Padua, e o San Silvestre e un San Roque. Aquí tedes máis detalle. Na parte central vedes a Santa Comba, non? Que vedes a espada que ten na man esquerda. Sempre está na man esquerda, nunca lla vexo, non sei se era zurdeira ou ambidiestra, non sei. E despois tedes o mural da Última Cea abaixo, que é moi bonito, o espello que está na parte de arriba con Xesucristo, e despois, bueno, hai unha vista xeral ali de todo o retablo. Aquí tedes o retablo dereito, que ten tamén 3 nichos, 3 fornelas, é do século XVIII,
Está Santo Tomás, ou Santo Tomé de Aquino, que tamén se chama, San Xosé, e un crucifixo na parte de arriba que dicen que é bastante bello, bastante arcaico. Aquí é o retablo esquerdo, tamén moi ben elaborado. A verdad que o carpinteiro que o fixo no seu momento no século XVIII debía ser bastante bo, porque a parte central está moi ben tallada e ten 3 nichos ou fornelas e divídese en tres ocos, 3 furados, e está adornado con volutas de inspiración barroca. Aparece Nosa Señora do Rosario, San Diego de Alcalá, e despois hai un relicario de madeira sostido por 2 apóstolos, que é a parte de arriba, a que tedes aquí no centro, que está moi ben tallado, e despois que representan a Santa Lucía e San Bartolomeu. Aquí xa son outros detalles que tedes dentro da igrexa. Hai 3 petos e os moleiros que poñen Santa Comba, que xa non son moi... non aparecen moitos nas igrexas galegas. Foronse perdendo, vendéndose moitos en anticuarios, pero é unha parte etnográfica tamén moi importante. O que traballei en Rumanía, por exemplo, en Rumanía si existen dentro das igrexas. Esa parte deberíase conservar. En algúns museos diocesáns, en algúns etnográficos si aparecen os petos e os moleiros. Bueno, o copón ese que hai nunha das partes, e despois puxen, hai un detalle aí dun dos santiños, non? Bueno, este é un aspecto da edificación primitiva, que hai un capitel que non se ponen de acordo os distintos investigadores. Pa uns din que é prerrománico e pa outros que sería románico inicial. Hai unha fundación importante agora de románico digital na zona de Castela e León, a de Aguilar de Campo, que di que é románico. Para min, os investigadores galegos din que é prerrománico, e posiblemente sexa para min que é prerrománico, ou dun románico moi inicial. É moi singular a cuestión de que apareza a cabeira arriba, o cráneo, que se dá en 3 igrexas do Val do Eo. A Voz de Galicia fixo hai anos unha reportaxe sobre os cráneos estes. Tedes outro en Conforto, nos vaos da Ribeira de Piquín, non? De todas formas, a ver, na época medieval era moi común, especialmente tamén nos Camposantos. Era máis ou menos como unha especie de advertencia aos fregueses e a xente que iba a esos camposantos para decir o aspecto como que nos portásemos ben na vida, porque como íbamos a quedar despois, que íbamos a quedar como un cráneo. Entón, aquí poñovos a reportaxe que fixo a Voz de Galicia sobre os cráneos. Aparece a de Conforto, aparece o dos Vaos e aparece nun lado tamén aquí a da Hórrea, xusto aí, non? É que non me funciona o estichismo, me parece. Non, ten moi pouca o láser. Ese é o da Hórrea. E para que vexades que hai outros exemplos, é dicir, ese, o de arriba, é dos Vaos, o que está no medio é de Conforto, o outro que desapareceu xa é de Recaré, no Valadouro. Quitaron o cráneo que está aí na ventá, porque fomos velo e xa non está. O da baixo é de Cangas de Narcea, en Asturias, de Larna, que hai varias igrexas que os teñen. E outro é do Eonavia, de Ilao, o concello de Ilao, que está despois de Boal. E é na zona do Camposanto, xusto no lateral do Camposanto están todos esos cráneos postos. É o de Irías. En Castela tamén hai varios, xa fun dando con eles, en Quisas, que fixo un Ateneo madrileño, aparecen. Aí tedes o Santín, que chamades vos, que para min é románico. A ver, é moi característico do románico os ollos tipo amendoados, porque aparecían que faltabelles, creo que era a vitamina E, que non tomaban polo peixe. E tamén na parte de atrás a forma do peiteado que ten, non?
Aquí tedes o de San Pedro da Filbirúa, a da capela, o que lle quitei o vestido. Verdadeiramente é precioso. Eu non sabía del, Ahora non está así xa. non sei como estará, No, porque isto fixeno no ano 96 ou 97, creo que foi. pasaron moitos anos. Pasaron moitos anos. Entón non sei como Ahora está o está santo e como está a asfaltado capela. todo alrededor. A ti dis a capela. A capela. Home, supoño que o santo estará igual. O santo sí, hombre. Polo menos. O santo está igual. A ver, hai xente que di que non pode ser románico, pero verdadeiramente as trazas son, a ver, hai esculturas románicas dentro do Concello de Río Torto. A verdade é que, a ver, tan arcaicas como esta non, e de pedra non, son de madeira. Hai unha no Vilar de Santiago, hai unha tirando gótico na Ferrería, hai outra en Espasalde de Riba, que non sei como está, porque sei que a restauraron e teño fotos diversas dela. Me pareceme que a desgraciaron. Non sei realmente se é a mesma virxen, teño que preguntar, porque agora está dun azul intenso, unha cousa un pouco extraña. Eu coñecina de verde cando era neno e teño unha foto feita dela en verde e agora está en azul. Non sei realmente quen pinta esas cousas nin quen fai esas cousas, evidentemente. A parroquia de Galegos, aquí tamén ten algunha talla importante. Esta do medio non teño fotos en branco e negro, daquela non tiña cámara en color. A ver se vou un día e fago realmente que se empregan contra pechada, se non hai unha misa ou un funeral. A que tedes abaixo é a de Lourido, a que está no Chao das Pozas, e a outra é a Veiga de Galegos, que, bueno, artísticamente non ten ninguna importancia moi moderna. A igrexa de Galegos, bueno, ainda que é de 1903, a parroquia é de 1902, pero a igrexa empezouse un ano despois, en 1903, aí había unha capela. E verdadeiramente bastante, así, foi feita bastante ben. É dicir, non é ninguna cousa destas como deste tipo argallo que se fai normalmente. Aquí digos un pouco da historia da igrexa. En 1903 foi cando foi feita. Ten unha nave rectangular e unha sancristía na cabeceira. No retablo esquerdo, que procede da capela de San Vitoiro, que existía no solar que ocupa a igrexa actual, aparecen as esculturas de San Vitoiro, a Virxen da Ascensión, un Santo Antón de Padua e a Nosa Señora do Carme. Ademais ten un crucifixo pequeno do século XV. A capela de Lourido, que foi trasladada tamén desde o lugar das Barrosas ao Chao das Pozas, é de planta rectangular, de curtas dimensións, e ten dentro unha Nosa Señora da Piedade e unha Nosa Señora da Mercede, que son do século XVIII. É unha pintura do Carmen tamén do século XIX. A capela da Veiga de Galegos é un edificio novo. A ermida anterior estaba no lugar da Pontiga, ás beiras do rego das Orais, e estaba dedicada á Asunción. Ten un retablo con 3 nichos e pinturas de Santo Antón de Padua e do Carme. No espazo central ten unha talla de Inmaculada do século XVII. Bueno, aquí despois hai un estudio feito sobre este val, que é de José Ramón Ónega, que era irmão do xornalista, do Depol, que foi estudiando todo o val da repoblación que se fixo por parte da Igrexa na Idade Media. Hai que ter en conta tamén que foi un val onde se puxeron moitos xudeos rurais, daí ven o topónimo de Xudán. Había xudería en Mondoñedo, en Ribadeo, pero tamén despois pénsase máis ou menos que os xudeos estaban situados nas zonas urbanas, pero tamén había nas zonas rurais, non? Hai unha influencia grande do que é o Cister de Meira, que tivo propiedades en todas as bisbarras próximas, e tamén de Vilanova de Lourenzá. É dicir, estas terras chega un momento en que tanto os de Meira como os de Lourenzá están continuamente litigando por telas, non? Interesábellas especialmente polo que cultivaba, porque era unha zona moi rica, e especialmente polos viños, que os monxes gustábelles moito a parte do viñedo, non? Tamén existía sidra, aínda que se pense que non, pero é a sidra natural, non a sidra industrial que nos pensamos ou que se comercializa, non?
Despois hai aí outras concesións. E xa no século XIX prodúcese a fusión dos concellos de Riutorto e da Hórrea. Restos das antiguas xurisdicións presentes nas provincias de Mondoñedo e Lugo, despois de desaparecer a provincia de Mondoñedo en 1833. En 1840 anúlase o concello da Hórrea e pasa a ser de Riutorto. E xa, bueno, que hai outra referencia tamén aos veciños que había 455, según consta despois nunha folla que encontrei no arquivo da Catedral de Oviedo, que tamén hai unha caixa, curiosamente, que foi parar ali dun fidalgo de Cangas de Narcea que tiña un montón de propiedades nesta zona, na Hórrea e en Ferreira Bella. Fala moito dos palacios de Riutorto, aínda que non sei a que se refire. O fidalgo herdounos por unha vía familiar, nobiliaria, e ao final pedía aos veciños, nos documentos e nas escrituras, pedía cochos, viño, millo, é dicir, bueno, parvo non era. A arquitectura tradicional, que, bueno, este xa é o meu campo. Tedes unha arquitectura tradicional na parroquia excelente, a verdad, unha gran riqueza. A casa normalmente é moi cúbica, feita de cachotería, con bons canteiros. Hai, vexo, polo que fun observando, que ves os saleiros, hai moitas veces as casas sobresaen un pouquiño a pedra. Iso é moi dos, como se chama? Os da Terra de Montes, os canteiros da Terra de Montes. É dicir, aquí houve canteiros da Terra de Montes que viñan en cuadrillas. Un exemplo que tedes moi así, moi exemplar, é a parroquia de Bogo. A igrexa de Bogo foi feita por canteiros pontevedreses. É unha igrexa relativamente moderna. E despois hai tamén outro aspecto que teñen moito na Terra de Montes de Pontevedra os canteiros, é que para que non chocaran os carros nas esquinas facían un chafrán. E en moitas casas si se ve ese aspecto, como se ve en todo o Eonavia tamén, na comarca que está ao lado de Asturias, non? Os hórreos tedes varias tipoloxías. Está a asturiana, o que é cadradiño, e despois está o cabozo, o galego rectangular, non? Hai nos cubertos a 4 augas, pero despois nos cabozos tamén hai nos a 2 augas nada máis. Aí no Val, por exemplo, tedes a 2 augas, pero o normal é que teñan 4. E despois hai un moi bonito no Courel, que é a suma de 2, están xuntos e utilizan unha mediana, non? É un dobre, que tamén, bueno, agora aproveitei que había unhas raiolas de sol, non tiña unhas fotos boas de Irixúa. En Irixúa tedes outro, xusto na estrada, vese pola estradiña que vai por abaixo, vedes un dobre, non? Non é moi normal, os investigadores galegos normalmente non estudian estas cousas, pero, bueno, eu algún día xa levo un arquivo de máis de 100.000 fotos de toda Galicia, pero isto tería realmente que facer un equipo, e ao final eu fotografío o que podo. E, bueno, cando era máis rapaz, pois non tiña cartos para ter unha cámara de vida, cando realmente, pois, puiden aproveitar moitas cousas que vi nesta zona, non? E actualmente, pois, bueno, coas cámaras, cos drons, con todo. A ver, hai xente que, bueno, primeiro que fotografías e vas a unha aldea e xa che preguntan se eres do catastro ou eres de Facenda. A ver, hai que pensar un pouquiño. É dicir, Facenda hoxe en día, o catastro ten uns medios que con un dron pode barrerche unha aldea e dicirche exactamente. O que pasa que despois poden confundir unha caseta dun can con unha palleira. É que teñas que tributar pola caseta do can como se fora unha palleira, que eso tamén se dá. A ver, na parte dos muiños, pois foron moi importantes no seu tempo, pero, bueno, moitos deles están en desaparición ou en desuso, non? As palleiras tamén son outros elementos importantes, mesmo as escaleiras que tedes. Cruceros non hai unha cruz das misións na igrexa, e despois cruces pintadas nos hórreos, especialmente nos de tipoloxía asturiana, nas portas das casas. Aí tedes
Non se ve. Espera. Non sei se de aquí. Aquí podedes velos. A ver, o primeiro que tedes, que non vexo aquí, este daqui, este está aquí, xusto aquí na orde, un pouco máis abaixo. Ah, xa está. Ah, pero non se ve. Ahora sí. A ver se vai collendo. Eu desde aquí non o vexo. Sí, Si se ve? sí. Bueno, tedes un normaliño, que é o cabazo normal, que ten os laterais, as cepas de debaixo, a escaleira, e despois, bueno, eu sempre entendín, porque na parte de Pipín os meus tíos abuelos eran carpinteiros, entonces foron eles os que me foron dicindo as partes do hórreo, porque eu non sabía a terminoloxía que tiñan, non? Eles chamabanlle duelas as varillas, non? Estas, é dicir, as que son verticais, e a que fai de reforzo chamaballe zarrancha ou tarrancha. A escaleira, os pés, que normalmente o hórreo galego chamanlle pés, os pegollos en asturiano, pero nesta zona chamanlle cepas, porque é casi un muro. Despois, o que normativamente chamanlle tornarratos en galego, esta zona chamámoslle rateira, que é a lousa que divide a parte da cepa da cámara para que non entren os roedores, non? Para que non suban os ratos. E despois, bueno, xa vería o lateral, e despois a zona de arriba que tenía unha serie de vigas, a viga principal que sostén o beirado do lousado chamase sobrevigo, este que queda xusto no leiro, no beirado de arriba. Despois na parte de dentro, pois hai algúns que teñen unha parte de despensa para a parte da matanza do cocho e outros para a parte do millo. Hai outros que teñen balcón tamén, o corredor, como este que está aquí, pero outros non teñen o corredor, non? Despois, bueno, tedes abaixo un de praducero que ten un celeiro debaixo para meter outras cousas. Bueno, antigamente metíanse patacas, cebolas, bueno, fabas, allos e de todo. Agora, bueno, hai moitos que utilizan especialmente como garaxe, non? Ou poñen ventás. Este é o que vos decía do courel, que non hai moitos, chamanse os cabozos dobres, utilizan unha mediana, pero en realidad son dous. Non sei exactamente aquí se hai nos que son dun ou de dous propietarios. Non sei exactamente este caso. E outro é da Veiga de Galegos. O tellado distinto de outro. Si, eu penso que nese caso é unha pista importante. E despois o da Veiga de Galegos, que xa é moi típico xa da zona do Acebro tamén, da Ribeira de Piquín. Por esa zona hainos dese tipo que ten unha especie de balcón no lateral que se saen un pouco, é dicir, non son así retiños, sino que saese aquí un cachiño. Parece que vai despegar. Aquí tedes xa os de tipo asturiano, que son, bueno, máis ou menos normaliños, e despois hai un aí que é máis pequeniño, que está no Courel, sí. E despois está o que está no medio, que está aquí no Val, que era o de Arturo Linares, que aparece hasta nas guías rusas. Hai unha guía rusa en que aparece os rusos que viñeron unha vez por esta zona e aparece a fotografía deste hórreo, curiosamente. Moi bonito. E despois, bueno, a de arriba, a casa que, bueno, teñen duelas parecidas aos cabazos, os cabozos. Isto foi un dibuixo que fixen eu cando a miña tesina na Universidade de Oviedo para decir as distintas partes que tiña o hórreo asturiano nesta zona, non? O pé, bueno, abaixo os meus tíos abuelos chamabanlle pedra, sin máis, o pé, a rateira, a cuadra, que é a viga que forma o piso, as vigas que forman o piso chamabanlles pontós,
Despois tiñan unha viga de reforzo nas esquinas que chamaba Gato. Despois estaban as duelas, que xa citei antes, a Zarrancha, o Sobrevivo, que é na zona de arriba, e no lousado, toda a estrutura do lousado, serían os campos, os canteados, o lousado en sí, o augueiro, que sería por onde vai baixando a auga polos vértices do lousado, e o curuto, que é a zona de arriba, onde poden poñer hasta unha pota, unha moa do muiño, unha pedriña, unha cruz, etc. Aí tedes da parroquia de Galegos, que xa están entre o asturiano, e despois adoptan unha característica do cabozo, non? Que son as duelas estas verticais. Vedes tamén unha cruz pintada, que fixeronse unhas xornadas en Retoto, precisamente sobre as cruces que hai no Concello de Retoto, e non citaron as cruces estas pintadas nos orlos. Son unha cousa importante, porque era un elemento protector para as casas, era como para protexelas, non? Aquí xa entramos dentro dos cabozos. Estos son de Folgueirúa, son unha especie de híbridos, quedanse medio entre o galego e o asturiano, pero non son nin asturianos realmente, porque non son cadrados, son máis ben rectangulares. Marcial é o de Hortensia, do... Hai do Hortensia. Exactamente. Debaixo, bueno, aí puxemos unhas rodas, que son as características desta zona, e un xugo tamén. Aí hai un detalle do beirado, do voladizo que ten dos orlos aquí abaixo, que é para que a auga baixe tal, que é para min é unha pasada. Aquí, este é un recorte que tiña eu na casa, que recollín, que publicou la Nueva España, de Asturias, de Oviedo, que veu por aquí. Bueno, é un pouco así en plan turístico rancio, como digo eu, pero bueno, pegollos a la gallega, non? La localidad lucense de Orria mantiene en buen estado de conservación varios orlos asturianos que conviven en el pueblo con algún cabazo. Bueno, o xornalista coñecino eu, era de Navia, Jorge Jardón, xa morreu, e bueno, era coñecido porque nunca se lavaba e sempre levaba sempre a mesma gabardina, pero bueno, realmente era bastante antigaleguista, bastante antigalego. Non sei realmente por que fixo esta reportaxe, pero bueno, mira, fíxonos un favor, porque realmente ten datos importantes sobre o de Arturo Linares. O artigo verdadeiramente é moi bonito, e as fotos estarán posiblemente dentro do arquivo de Nueva España. Non sei realmente quen son os dous que aparece, creo que con Pilar Abraira e un vecino da Orria que non pon quen é, e despois no da baixo pon Arturo Linares. Manolo que es un retirado. Manolo está no trabajo. Aquí, bueno, tedes xa o que é a casa, que era o que os marcaba antes, bastante cúbicas, e despois, bueno, a que está no val, que está xunto eso. E despois, bueno, hai algúns muros que son bastante circulares na zona de Praducelo. E despois dos fornos. Puxenvos un forno é de Praducelo e outro é de... non sei se será de Folgueirúa. Si, é de Folgueirúa, exactamente, é de Folgueirúa. É da Casa do Conde. Outros que había tamén son os linteis, que hai tallados, que hai moi poucos. En Retorto había unha groba, perdeuse. O de arriba creo que está, porque eu fixen a foto, da baixo é de Casa de Lodos. Está nun libro, pero eu non teño foto dele. Esa foto é prestada, deixo unha amiga. Eu realmente non sei se está realmente o lintel aínda hoxe. Gustaríame saber. Ten o hórreo, me parece, a casa me parece que non está. A casa non está, a casa tirando. Estas son outras construccións que tedes, palleiras, cortes, etc. As escaleiras, que tamén son moi importantes. Aí hai unha foto que está en Reo todo o tempo, que puxen de galegos, porque
Bueno, pensábase que non había construcións con palla nesta zona, que xa fora todo con lousa. Eu xa sospeitaba que había construcións con palla, non? Con palla de centeo. Miña abuela si recordaba, decía Flora, e tamén Consuelo, recordaban que pola zona de Galego si había. Veumo confirmar esta foto que presentaron os do Retorto no Tempo en Galegos en 1955, e se vedes hai dúas construcións con palla. Hai un palleiro que ten coberta de palla e ao lado tamén hai unha corte xunto á casa, hai unha con lousa, pero ao lado hai unha con palla de centeo. Bueno, aquí aparecen os muiños, que aparecen 17, este é do catastro do Marqués de Ensenada, no século XVIII, e bueno, só foi para citalos por la importancia que tiveron, pero hoxe en día, claro, o problema dos muiños é que están totalmente en desuso, non? E abaixo, bueno, era unha mención que había que tamén relacionada a trigo, centeo, o que se producía na parroquia, que poñía maíz, mijo menudo, castañas, se recogen unas legumbres, e despois, bueno, habla de frutos, pero bueno, fala así moito en xeral, o escribán que o fixo, non? Bueno, unha cousa que tedes é os bolos, destos saberedes moito máis que a min, eu non son experto en bolos, pero bueno, intereseime un pouco pola cuestión, porque non sabía, eu vinos de pequeno, xugar na Pértega ao lado do Mazo en Retorto, eran moi parecidos a estes, chamame a atención, porque eu os recordaba como barrís pequenos, eu chamaba lles bocois, os bocois son máis grandes, pero si sonábame unha liña, porque son máis parecidos aos de Tineo ou os que están no Bierzo. Os que hai por Ourense non, porque están máis xuntos, non? Son como os do Bolo, esa zona, esa comarca, Viana do Bolo, pónonos todos xunto. O que pasa é que cando tiras a bola caen todos en efecto dominó. Aquí non, aquí hai 10 centímetros máis ou menos entre un e outro. Entonces non é tan fácil. O xogo máis normal, que aparece, por exemplo, en Asturias, en outras partes de Galicia tamén, é o de arriba, en forma de rombo. É dicir, aparecen nesa posición, pero no que é na parte luguesa, non. Se me permites un apunte, precisamente no de arriba, é o bolo canteiro. O do medio, ese é o bolo que lle chaman canteiro, que ten a particularidade de que ese bolo, se sale el solo, puntúa 40 ao máximo. ¿No? Pero ten que salir el solo, e é bastante difícil porque hai que ser moi preciso. Eso xógano, por exemplo, ese modelo teñeno aí en Ribadeo, en Remourelle. Vale. Bueno, dependerá tamén da mão que teñas. Eu que Sí, teño unha mão pequeniña, serei un desastre. Cando vamos a xogar a Remourelle, pois resulta que eles aí ganan sempre, porque son moi precisos. Teñen moito control, moita puntería, entón son moi precisos. Sei que se xoga por parellas. Sí, bueno, realmente antes era como unha especie de aposta ou de reto, ¿no? De desafío por un cacho de viño ou por algo, ¿no? A min contaronme na zona de Ourense precisamente que as partidas, moitas veces dos bolos, pois facíanas improvisadas, e os domingos ao mediodía, é dicir, despois da feira. Entonces, o que facían era dous xogadores, que eran casi sempre os mesmos, eran rivales, e dicían, bueno, pois apóstoche, o sea, xogo unha partida contigo ca rama daquel árbol. É dicir, cortaban o árbol no momento, facían os bolos, as bolas xa tiñanas sempre ali na lama, e despois, eses dous xogadores, por fora estaban todo o público, que eran os que realmente apostaban. E aí dicían, perdíanse moitos cartos, e ganábanse porque a xente viña da feira ca pasta, e de vender a vaca e despois apostabas a vaca. Bueno, menos mal que non apostaban a vaca e outras cousas, a casa e todo. Pero bueno, a ver, eu non son experto, realmente sei que foi un xogo que existiu, pero que, bueno, reviviuse hasta o pouquiño, non? Non, témolo vivo. Na cuestión,
Porque, bueno, pasou en toda Galicia. Nos anos 40 e 50 foron desaparecendo os bolos por todas partes. Quitado, bueno, Asturias mantivo bastante Euskadi, pero o resto non. Galicia, non sei que pasou, que foi un xogo, non sei. Bueno, os novos o mellor non lles interesaba tanto, eu non o sei. Hoxe como todo é tablet, pero bueno, como outros xogos, o da Patefa na Veiga, que se está recuperando tamén, é dicir, hai toda unha serie de xogos destes de tirar. Ali é tirar un cachiño de lousa, aquí é unha bola. E bueno, fixen esa bola porque esa bola vina cerca da igrexa, pola parte de atrás. Sí, sí. Non sei de quen era. Non, Eu vin a bola e fixen a é foto. daqui da... Eu fago a foto, cando Esa vexo bola- algunha cousa curiosa sempre fago a Pois a foto. curiosidade desa bola é que ese corte que ten foi contra lastra. Ajá. Eso foi unha volada, bueno, nunha partida que xogamos, e deu no canto da lastra, entonces foi como unha coitela. Claro, rompeu. De feito, ves o corte O ali. corte aí. Bueno, aí poño a explicación máis ou menos que encontrei, que son un xogo tradicional da parroquia da Hórrea, e mesmo do concello de Retorto, tamén se xogaba noutras partes, como na Pértega, e o xeito de xogar denomínase o canteiro, non? Desto, bueno, saberedes moito máis que a min, porque eu non digo claramente, son sincero nestas cousas, cando hai un tema que non controlo, prefiro que mo transmitan, non? Bueno, os investigadores din que se parece o bolo palma de Tineo, o do Bierzo e o pasabolo, non? Son, según formas, xeitos de tirar a bola, non? Pa derrubala. Aí os 7 bolos, que están situados en ringleiras sobre unha pedra chamada lastra, arredados un dos outros por 10 centímetros aproximados, con forma de barril. As bolas son de buxo e poden ser grandes ou pequenas. Hai un artigo moi bo nesta revista lucense. Aquí tedes un artigo sobre os bolos da Horta. Aquí, bueno, a gaita tamén, que é outro dos instrumentos típicos galegos, aínda que, bueno, haina por toda Europa, parte de Asia, norte de África e tal, pero bueno, eu quería poñela porque verdadeiramente tamén me interesa. É dicir, é pola cuestión etnográfica, e bueno, polo bo ese libro que tedes de fotos, que xa deberías facer unha segunda parte, porque a primeira parte foi increíble. É precioso que teña unha parroquia, hai moi poucas parroquias en Galicia, e eu teño moi boa biblioteca de fotografías bellas de Galicia, de parroquias rarísimas. Pareceme un valor importantísimo que se recuperen as fotos bellas que hai polas casas. Eu na miña familia teño a sorte de que teño polas dúas partes, tanto paterna como materna, un fondo fotográfico que chega ao século XIX. Teño hasta os tataravós fotografados. É dicir, e é unha pena, é dicir, que se perdan estas cousas. É dicir, Leonardo, que era meu avolo, da casa do Ferreiro de Liñeiras, teñen fotos, bueno, aparece casi sempre o can, chamame a atención, o can aparecía como un membro máis da familia, sempre aparece nas fotos, mesmo nas fotos que se facían da familia, así en plan pirámide, que aparecían varios familiares, o can sempre estaba arriba de todos. Foi unha cousa que sempre me chamou a atención. Por exemplo, bueno, Río Torto fixo un proxecto coa Asociación Arrancadeira, coa Cultural moi bo, que está en rede, pero parou aí, non seguiu, debería facerse el libro, porque verdadeiramente isto ten éxito. E despois a Ponte Nova é un desastre nese aspecto, digo así como penso. É dicir, todas as fotos están todas espalladas polas casas, e moitas pudríndose e perdéndose. Hai outro día, chamoume a atención, un anticuario de Málaga tiña unha procesión da Ponte Nova. Pedíame 20 euros pola foto, dixen, non, mira, 20 euros non, neste momento non podo pagar 20 euros por unha foto, pero realmente a foto si as valía, estaba xunto ao ferrocarril. Hai que ter en conta tamén a importancia que tuvo o ferrocarril nesta zona, e non está nada estudado a cuestión do ferrocarril, e hai fotos preciosas do ferrocarril, porque a xente de por aquí, como decía a miña abuela e miña bisabuela, iban a Ribadeo a tomar os baños, e iban a Chocolateira.
É dicir, é toda unha historia que está sin definir e sin poñer. Mismo políticamente, cando había un sindicato anarquista e outro socialista, outro católico, é dicir, son partes que non están tocadas dentro da historia da nosa comarca, que eu considero que é a comarca máis ou menos terra de Miranda, a Pontenova, Río Torto e Vilaformán e a Vila Pena de Trabada, non? Porque hai outros que poñen terras de Miranda e chegan ao Valadouro. Que a min, digo, pero bueno, como chegas ao Valadouro? As terras de Miranda, o río Eu chamábase antigamente Río de Miranda, precisamente. Aquí puxen tamén a cuestión dos segadores a Castela, é moi típico en Galicia, a ver, no que era especialmente Lugo e Ourense. Os de Lugo seguían unha ruta diferente, que iban pola parte do Cebreiro cara abaixo, pero os de Ourense iban da Allariz, reuníanse máis ben a Allariz e iban para baixo, non? Isto sabedes posiblemente moitísimo máis que a min. Eu solo oín da cuestión de vender os fouciños en Castela, como os trataban, que normalmente non os trataban moi ben, eso é certo. E bueno, hai un reportaxe que non encontrei pola casa, sei que o teño, que fixeron hai anos, que falaba de Julio Castiñeira García e Benigno López. A ver se o encontro, sei porque non sei se saliu no Progreso ou na Voz de Galicia. Despois está o excelente libro este, que non coñecía, que regaloume Monse, a da taberna, e realmente é unha preciosidade. É unha pena que non se faga un estudio importante sobre isto, non? E bueno, a figura de Avelino Díaz, que pareceme moi importante citalo dentro da parroquia, non? Dentro dos personaxes importantes. Bueno, sabedes posiblemente bastante del xa, porque pola cuestión que se foi reforzando a súa figura estes últimos anos, que era amigo de Castelao. A min sorpréndeme, bueno, podes pensar en posicións galeguistas dentro de unha cidade ou en zonas urbanas, pero era curioso que en zonas rurais pois se tivese unha conciencia galeguista e do que era Galicia neses tempos, non? Especialmente contra o que era o centralismo castellano, non? Nese aspecto. Eu chamoume a atención porque a miña abuela Flora, mira que non tiña estudios de ningún tipo, por exemplo, sempre nos falou abertamente sobre estas cousas, aínda na ditadura, non? É dicir, si falaba de Avelino Díaz, pero eu non tiña constancia de quen era Avelino Díaz. Nese momento, claro, a ver un rapaz e dicenlle Avelino Díaz, ou dicenlle Castelao, pero non das máis. Despois, claro, cando xa de rapaz vas descubrindo cousas, eu sempre fui unha persona que máis ou menos fui observando todo o que vía, pois xa me fui decatando pois da situación, non? El viviu no exilio na Argentina, despois volveu a Galicia, pasou pa Cuba, en Buenos Aires, ten unha serie de obras, aí tedes 4 delas, Bebezos, Pallaregas, Flor de Retama e 11 poemas a Castelao. O de Bebezos teño eu na casa, precisamente. O meu ten esta dedicatoria que tedes aí, esta grande de aquí. Os outros dous coñezos, pero tiñan esas dedicatorias, pero bueno, esas copieinas da rede. Porque o meu libro ten esa dedicatoria. Despois a cuestión da lingua, que é outra cousa. A ver, eu como académico galego e tal, pareceme increíble que a estas alturas non teñamos un dicionario dialectolóxico da lingua galega, siquiera en rede, como ten o asturiano. É dicir, que cando están os vellos morrendo moitas veces, se están perdendo un montón de palabras. Meu pai agora que vai perdendo a memoria, pero sabe de moitas cousas da pesca, foi cazador, pescador, sabe de mogollón, de todo o que son cebos e tal, e técnicas de pesca. Eu vou apuntando todo o que vai dicindo, pero claro, a ver, hai cousas que moitas veces hai matices que xa non os tes, non? Mismo os alcumes, non? Eu encontrei que os de Santa Comba da Hórrea, na zona de Ferreira Bella, chamábanlles os da Cocha, que eu non sabía. É dicir, a ver, son alcumes que moitas veces son despectivos, non? Pero sabes por qué? No, realmente non o sei. Aquí, a festa da parroquia, a festa da patroa é o 31 de decembro. Ajá. E
E entonces sempre se identificou esa festa como coincido coa matanza, non sabes? Ajá, coa matanza do coche. Bueno, eu creo que é unha interpretación Sí, que... Pode ser. Eso non é así. Eso non é así. Eso é o que dices, eso non é así. Eso decían os de Álvarez. Eso dicían os de Álvarez, para rirse de Santa Comba, porque dicían que non tiñan que comer, que mataban os cochos cando para comer na festa, senón non tiñan que comer. Eso é a verdade. É así ou non é así, vale? A ver, moitas veces os alcumes, os apodos en español, son despectivos, Sí, sí. relativos máis ou menos a localidades. Despois as casas, cada casa, por exemplo, aquí é moi normal que cada casa teña o seu propio alcume. Eu son da casa do Ferreiro. É dicir, coa casa do Ferreiro de Liñeiras máis ou menos saben, da casa do Ferreiro de Río Toto tamén. É dicir, que moitas veces non sei nin os apelidos da xente, sei de que casa é. E dicenme, fulanito é de casa tal, entonces sí, xa sei, pero moitas veces polo apelido nada. É dicir, é moi típico desta zona, por exemplo, do norte de Lugo, facer guías telefónicas cos alcumes das casas, porque moitas veces non recoñeces os apelidos, non sabes que apelidos teñen. En cambio, cos alcumes sí, porque tes casa de fulanito, casa de Ferreiro, casa de tal, casa do carpinteiro, entonces aí xa o sabes. E nas esquelas, evidentemente. É que non se perda eso, que eso é moi importante para nós. Bueno, na cuestión da lingua, é dicir, está todo sin facer. É dicir, eu como académico digo así sinceramente. É dicir, estamos recollendo o vocabulario, pero xente nada máis que a título personal. É dicir, pero non hai un proxecto de Galicia inteiro. É dicir, a estas alturas, a mí, bueno, sorpréndeme porque falo con catedráticos da Universidade de Vigo e dicen, non te preocupes, Carlos, porque temos 4 millóns de palabras recollidas en fichas e están almacenadas. E digo, para que os valen? Para que vos valen 4 millóns de fichas? É dicir, poñedelo en rede, poñer a definición de cada cousa. Este dicionario fíxeno co peto meu. É dicir, é de 19 concellos, 18 de Asturias, máis Negueira de Muñiz, que fala exactamente igual. Por moito que digan eles que falan asturiano nin de coña. En Talamundi falase máis galego moitas veces que en Ribadeo. Aquí hai máis de 50.000 palabras. Hai refrás e hai xiros, frases, alcumes e de todo. É dicir que, bueno, despois hai sempre os matices, non? Recollí moitos refrás que son machistas, evidentemente, pero a ver, a sociedade era que era. Tamén hai outros refrás que son auténticas burradas. Bueno, vale, pero hai que recollelas. O feito está aí. É dicir, e saliu. Resulta que penso que o dicionario iba a ser un fracaso. Fanse 150 e voaron en 2 días. Agora xa están coa segunda edición. Eu recibo 15% desto nada máis. Non me vou facer rico con isto. Eu fago por amor ao galego, non pola cuestión do que vou gañar con isto. Eu poño nunha plataforma como Amazon e gano moita máis pasta. Isto está subvencionado pola Universidade de Vigo, son 15 euros este tocho. Bueno, se alguén se aburre pode poñelo tamén de pata do sofá, pode servir tamén. É dicir, pero aquí hai un traballo de 10 anos. Isto a xente parece que é o que non controla. Pois na terra de Miranda, Río Torto, hai moi pouquiño recollido. E na Pontenova moi pouco tamén. En Trabada tampouco. Ribadeo sí, ten bastante recollido. É dicir, hai concellos que están con moito vocabulario xa recollido, pero outros non. E iso é un problema. É dicir, estas zonas deberían ter, pois, o vocabulario. Eu recollín parte do vocabulario que hai aí, e despois hai algún que tamén está publicado pola parte de un investigador que houve, un lingüista, dai anos, que se chama Aníbal, da Ribeira de Piquín, de Barcia, Aníbal Otero. E ten, o que pasa que el non se centrou tanto na hórrea, sino que foi pola outra parte, pola Ribeira de Piquín, e subiu, bueno, subiu ou baixar, que non sei exactamente se subiu ou baixou. Hai moito de Vilarquide, especialmente, e da parte de galegos, e de Folgueirúa. Pero en cambio as outras partes de Río Torto non as toca,
e da Hórrea toca moi pouco tamén. Si fala os da Cocha si o recollo. É dicir, esa parte. Eu puxen vos un pouquiño do vocabulario, pero non vos quero tampouco aburrir, e aí tedes hai palabras que, bueno, xa hoxe en día prácticamente non se utilizan. Ese é no xogo dos bolos precisamente hai un vocabulario moi específico, non? Pero, bueno, en baduñada chea de lama, en folgueirúa, hai embaduñar, que é mancharse de graxa tamén, ensuciarse en folgueirúa, eso non está nos dicionarios galegos. En pinche, que é enfado, en belarquide, entambullado, que é hinchado, referido xeralmente aos dedos, de folgueirúa, é dicir, aí aparece todo un vocabulario, non? A comarca dá para facer un dicionario e dos tamén. A Pontenova recolleu hai anos coa Diputación todo o que foron moito poema, romanceiros, coplas e tal. Que, bueno, curiosamente na miña familia coñecíanse moitos e non nos gravaron, que me sorprendeu, porque a miña tía abola Consuelo, dos Veiga de Pipín, por exemplo, ten escritas poesías, cousa que pareceme raro, que hai unhas zonas que tocaron moito, que consideraron eles ao mellor que eran máis arcaicas, como Bogo, pero en cambio outros como Xudán deixarono máis a monte. Despois, na cuestión da bibliografía, decirvos, aí está a guía do Concello de Retorto que fixen eu, que hai dúas edicións, a de 2003 e 2007, creo que é. Non me fagades moito caso na cuestión dos anos, porque ás veces perdome. É a que teño aquí, esta, que fixo a Diputación hai uns anos. Aí hai tamén explicación parroquia a parroquia. Bueno, eso pediumo a Diputación de Lugo antes de que me pedira o Concello. Despois, nas jornadas de Río Torto tamén eu fixen un artigo sobre arquitectura tradicional. Aí tedes o das segadores da Hórrea, que é precioso ese libro. En Gallaecia hai un artigo dedicado aos cráneos, aparece a cuestión tamén do cráneo aquí que está na igrexa, o de Lucencia, que é o que vos ensinei hai pouco. Este da terra de Miranda tamén, que céntrase moito na cuestión das familias nobiliarias, de Xulio Pardo de Neira, que tamén é precioso. Aí tedes un de Terras de Miranda que teño na casa que me chama moito a atención, porque foi dun grupo de desenvolvemento local, unha cousa un pouco extraña, non foi un libro moi espallado. Compreino nun anticuario, precisamente. Realmente chega ao Valadouro, é dicir, a portada é a Serra do Xistral. Non entendo realmente a delimitación que se tomou aí, pero bueno. Despois, o de Avelino Díaz, de Maribel Freire, o das fotos da Santa Comba da Hórrea, a Casa Grande do século XIX, de Carlota Eiros, que está casada con un de Ferreira Bella, e que vai falando de todos os pazos da zona da comarca, e a que presenta, a que pon ao lintel, por exemplo, de Casa de Lodos. E despois o do Mosteiro de Hórrea, de Donas de Santa Comba da Hórrea, feito pola Asociación de Vecinos daqui, e que, bueno, hai tamén un artigo tamén nunha revista mindoniense feito por Cal Pardo, que é das escrituras que manteñen eles na zona de Mondoñedo, ¿no? Que é moi interesante, dá moitísimos datos sobre a parroquia. E aí acabei. Bueno, estivo ben, verdad? A ver, calquera cousa sin medo, podedes preguntar calquera cousa, son moi aberto a todos os temas. Oi, Carlos, mira, Dime. antes, ao principio, mencionaxe aí o camiño este camiño real que viña, que era esa variante do camiño norte, non? Sí. E a xente viña polo. Agora ben sabes que se está tratando de recuperar unha alternativa dese camiño, co nome de Vía Rexia e tal. Sí. E parece que hai unha polémica xustamente nesta zona,
E parte da xente dicía que se ese camiño iba por Río Torto e outra xente dice que viría por aquí por Ahorreo, digamos, parece máis ou menos paralelo á nacional. Tú que opinas disso? A ver, na cuestión esa estánse tomando aspectos máis ben turísticos. É dicir, cada concello está arrimando o seu lado, non? Entón queren todos que pase o camiño por parte deles. Na documentación está moi claro, pasa pola Hórrega, non pasa por todo. Ademais ten o seu sentido, é dicir, as estradas principais pasaban por aquí, os camiños reais aparecen na documentación por esta zona. É dicir, moitas veces os camiños reais veñen de atrás e veñen de ramais do Camiño de Santiago. Entón, o Camiño de Santiago ás veces está desviándose en zonas donde realmente históricamente non existía ese camiño. Está desviándose por cuestións turísticas e económicas. O mellor os de Río Torto, sinto moito, aínda que miña mãe teña a casa no outro lado, interesalles que vaya por esa parte ou os de Trabada. Tú eres consciente desa polémica? Sí, claro que son consciente desa polémica. Ademais é que me chama a atención porque nunha visita a Meira, no mosteiro de Meira, a guía precisamente falou desa polémica. E digo, polémica de que? Se a documentación histórica é a que é. A ver, a min podesme vender o produto de que quere que pase polo Río Torto, vale? Pero non me podes vender o produto que históricamente se chamaba que o camiño iba por o outro lado, porque non é certo. A documentación está aí. Iso é como a Ría de Ribadeo. A documentación pon Ría de Ribadeo, claro. Ainda que os outros que irán poñer Ría de Leo, que poñan bueno, iba a decir su puta madre. É dicir, que poñan o que queiran. Como se o outro día que algúns decían que poñían Ría de Miranda. Eu dixen un momento dado en Asturias, dixen, pois poñede Ría de Ribadeo e Castropol como Muros e Noia, e xa dividimos. Ai non, pero que pasa cos da Veiga, e que pasa cos de Abres? E digo, caramba, e cos de Seares, e cos todos os que hai no medio. É que chegamos a uns absurdos moitas veces que son cuestións económicas. É dicir, pero ti tens que presentar unha documentación, é dicir, aquí pasaba un camiño real, aquí pasaba un ramán do Camiño de Santiago. Pero claro, moitas veces son cuestións de tipo político, e moitas veces tamén, a ver, eu son bastante apolítico nesas cousas, entón, moitas veces son mismo de colores políticos. En Asturias pasaba co Camiño de Santiago e pasaba por Pola de Siero, resulta que empeñáronse en que pasara por Pola de Siero, porque o alcalde era socialista, vale? O de Noreña non era socialista, é unha alcaldesa independente, pero é que a documentación medieval e toda a documentación pasa por Noreña. Pois quitaronlle o camiño por Noreña e pasa por Siero. Pero unha cuestión económica é unha cuestión máis cando Noreña ten hasta un cruceiro nunha praza. É dicir, é unha cuestión económica, turística, pero non histórica. Hai que diferenciar ben as cousas. Ti podes venderme un produto, podes venderme sidra se queres, pero é sidra industrial. A min é que me fai gracia cando vexo o lagar solleiro de Taramundi. Oh, la sidra. Joder, eu criei-me en Castropol, non había sidra. Non había sidra, a única sidrería que había era en Navia. E se queríamos sidra íbamos a Navia, non había ningún problema. Oxe hai un lagar solleiro en Taramundi, e parece que xa é historia. Outro día diceme un rapaz, non, é que hai sidra en Taramundi, está lagar solleiro. Digo, pero sabes cando se fixo o lagar solleiro? 1985. E ten un horreo que é de Conforto trasladado. Me ves contando. A ver, sidra fixose sempre, pero era sidra natural. Hai lagares no Morrazo, hai nos no norte de Portugal. É dicir, que a sidra era de todo o norte peninsular, desde Euskadi, Navarra, todo o Pirineo, Cantabria, Asturias, que se definise como unha marca sidra asturiana, vale, hasta aí compro-xo. Pero non quere decir que sexa teu. Hai sidra enchantada agora mesmo, tan boa como a outra. É dicir, é cuestión moitas veces de turismo e de cuestións económicas, moitas veces non tanto de historia. A ver, eu non estou en contra que se me venda un produto foráneo, estamos contables, estamos con un montón de cousas chinas, pero
realmente despois non me veñas con contos de que isto é propio de aquí. Ou é dicir, hai cousas que temos aquí actualmente que podemos pensar que son daqui e non son, e outras que si son. E os bolos, por exemplo, estaban moi desaparecidos. Eu só tiña unha vaga idea da miña mai e deu de pequeno de velos xugar na pértega en Retorto. Eu sí que me chamou a atención daquela, porque, bueno, non vou decir que non, pero era un neno bastante espabilado, e vin uns barrís pequenos. E claro, un neno que ve uns barrís pequenos, isto é un xoguete, pero non pasas de aí. Despois, claro, cando vas evolucionando e vas sabendo as cousas, é cando xa te sai. Non sei se respondín Moi ben. a cuestión, porque eu son un lercho. Mira, tú tens que explicache que apareceu aí, vai aparecer nun libro, está a editar ou vais a editar, ou como vai ser, que é interesante. Eu fixeno para vos. A ver, eu a presentación a quen queira tela, paso ya aquí ao Mr. Veiga, podes tela e podes facer con ela o que queiras, difundila o que queiras, non teño ningún problema. As fotos son miñas, pero douche a propiedade, douche todo. Non, eu para min, si. É dicir, pero se nun momento pídencho e tal, porque o necesitan para calquera cousa da horre ou calquera, dao. Canto máis difundimos a nosa cousa, mellor. A ver, a xente que sempre nestes casos é moi aproveitada. Pasoume en redes e tal, que utilizan fotos miñas, cousas dos meus libros, sin citarte, chegas un momento en que diste, pero bueno, que pasa aquí, non? Pero eu xa cheguei a un punto en que xa teño moita vida e xa paso. Digo, mira, difundide as cousas. Se ao final se difunden, mellor aínda. Poden chegar a moitos sitios. Meu dicionario está en Xapón. Este. Fata África. Está en Asia, 3 universidades americanas pedírono, mas todas as de Madrid e Barcelona, do Vigo non a pidi. É dicir, hai diferencias, pero eu pensei que non iba a ser un éxito, que iba a ser un fracaso e que iban a comprarlo 4 monos, ¿no? Como normalmente o que estamos dedicados á cuestión da lingüística. A edición agora vou unha poñer posiblemente en Amazon, que cada quen que a descargue de Amazon e que a vexa no móvil, e xa está, punto pelota. E que chega un punto en que así é mellor difundir a cultura, debemos difundir a cultura. Noutros lados están difundíndoa, é dicir, aquí en cuestións de turismo, bueno, pode falar aquí o meu compañeiro, pero os vascos, por exemplo, fanon moi ben, os cántabros agora están facendo, Asturias presenta moito tal de pantalla, pero despois escarbas un pouco de baixo. Eu traballei para a administración asturiana e sei o que hai. Hai moitas cousas que están caendo. Os galegos andamos moitas veces de pininos, é dicir, de que non valoramos o que temos, e temos moito, muitísimo máis que outras terras. Vas por Castela e por aí e alucinas do abandonado que está, do despoboado que está, do que non se preocupan das cousas, máis ou menos nada máis está na parte religiosa e ás veces, pero na parte etnográfica pasa. Galicia ten museos etnográficos, ten unha riqueza increíble e podemos seguir difundíndoa por todo o mundo. E temos que difundila, porque non nos queda outra. Porque ademais é unha característica de nós, é da nosa xente, é do que no herdamos das familias anteriores, e iso é moi importante. E como sempre, fume pola serva do Pousado. Mira, unha cousa, eu sobre o dicionario dou fe, porque para telo aquí na mesa tivemos que buscarlo a Vigo, que tiven que usar. Sí, vale. sei non. Bueno, pois mira unha cousa, estes días intercambiando WhatsApp para dixeches nun WhatsApp dixeches que a Orria daba para moito. Para moito, para contar aquí. Iso é verdade ou só dixeches por quedarte con nós? No, estou falando en serio, pero non te echo de coño, pero estou falando en serio. É unha parroquia interesante, desde o punto de vista histórico. A
ver, despois de toda esta exposición, que che parece? Bueno, pero que... Mira, eu respondoche como bon galego. Depende ou non depende? Eu digoche que sí. Que sí. A ver, eu levo 2 semanas coa presentación, dalle que dalle. E quedaronme moitas cousas, Non vos ofrecín todo o que vin, porque, a ver, é que non me dá. En toponimia, por exemplo, xa vos digo, a toponimia si está feita por Leiras, nunhas xornadas da Asociación Arrincadeira. Aquí non mencionei nada da cuestión dos nomes das fincas, das Leiras, e iso é importante, Hai outros temas etnográficos sen tocar, toda a parte das lendas está sin tocar, toda a parte das coplas está sin tocar, o romanceiro está sin tocar. Hai moitas cousas da Horre sin tocar. Eu hai algunhas aldeas da Horre que non coñezo, digo xo así claramente, outras sí, pero hai algunha que non, que me quedan aínda. Pero é que percorrer todas as aldeñas que hai por toda Galicia, fillo, eu fago o que podo. Pero non xo digo, a ver, normalmente eu non digo as cousas por decir, eu digo as cousas polo que valen, o porquiño polo que vale. Eu penso que me siento aliado bastante, porque me decían que me piden isto, que teño isto, digo, tens que centrar máis o tema, non podes nunha charla dunha hora e pico, é imposible abarcar todo o que podes falar. A ver, non son. Xa dun concello, o sea, dunha parroquia, dun concello máis, pero unha parroquia, e bueno, polo pouco que vin con el facendo un pouco de traballo de campo, dá para dar. E tal como me estuvo toleando estas últimas semanas de como centrar a conferencia, é que teño isto, tens que centrar, céntrate en 3-4 cousas, porque si queres abarcar todo e explicar todo de todo, é imposible nunha charla dunha hora. Non sei canto tempo levamos, pero máis de unha hora seguro que levamos. Nos xornais, ou dúas casi. Nos xornais aparecen moitas cousas relativas a Horre. E material que está bondo. Nos xornais non toquei nada dos xornais. Toquei un artigo da Voz de Galicia e outro da Nova España de Oviedo. Si te fixas, el agricultor de Río Torto, hai noticias sobre a Horre, non toquei nada del agricultor. Son 3 tomazos, teño que ler os enteiros, fillo. É dicir, o problema é máis debullar toda a información. Non é cuestión de tal, pero aínda parroquias pequenas teñen a súa historia. É dicir, se vas detalle a detalle, a ver, eu non sabía que había un San Silvestre aquí, tuve que preguntar a un crego, eu non sabía, os santos non, hai algúns que non recoñezo, evidentemente. Entonces, tens que preguntar, todo o mundo sabe de algo. Entonces, nese aspecto, tens que preguntar. Se é un San Silvestre ou que sei. A Santa Comba, por que o colle coa man esquerda? Hai algunha Santa Comba que o colle coa man dereita? Eu ainda non a descubrín, pode habela. Eu non digo que non. Do vocabulario, posiblemente, moitos dos que estamos aquí sabemos un montón de palabras que normalmente o resto do mundo non sabe. Eu de todos modos opino como a ti, Carlos, que é verdade, que as xeracións maiores están indo palabras, están indo costumes que non somos que lle damos pouca importancia. É o primeiro, é que está, a mí pareceume unha charla moi interesante que viña xente como a Carlos darnos aquí unha boa información sobre a nosa parroquia, que a veces, como suelen pasar nos viaxes, moitas veces coñecemos un sitio moi lonxe Sí. claro, O que temos ao lado sabes, non o non coñecemos o que temos ao lado. Sí. Pois aquí pasa un pouco Todos máis. coñecen Covadonga, pero despois non saben o resto onde está. A min é o que me chifla nesas cousas. É dicir, que temos, é a cuestión da autoestima e de valorar o que temos, e temos moito. Entón, é unha mágoa que non valoremos o que temos. Na cuestión lingüística, que é onde estou eu, é dicir, a min sí que me ferve o sangue de que os vellos están indo, Sí. e que non estamos recollendo o vocabulario. E dentro de uns anos estaremos falando pois de compis, amiguis e demais. Cando temos un vocabulario precioso, a mí unha xesta é unha xesta, non é unha retama. Un toxo é un toxo, non é un tojo ou un árboma. Eu sinto moito. Unha silva, para min, sempre foi unha silva, non foi unha zarza. É dicir, eu teño eso desde neno. E eu foi o que mamei en Río Torto. E que mamei noutros sitios. Entón,
teño ese vocabulario detrás. Que son unha persoa sensible con eses aspectos? Pois sí, evidentemente, moitas veces son friki. E fago repetirlle a xente pois cousas que eles saben. Pero interésame saber, porque o que me transmiten eles, eu quero transmitilo tamén. E o que me transmitiu a miña bola, Flora, eu transmito o que poido. E verdadeiramente, pa min, tuve moita sorte coa miña familia que me transmitiu moito nese aspecto. Que tuveron que marchar a migración a Asturias, porque daquela pensaban que era un paraíso, hoxe as tornas deron bastante volta, pero eles pensaron nese momento que era o mellor. Pero non abandonaron o galego, nin abandonaron todos os seus costumes, non? E iso transmitiron aos seus fillos. Que unha parte dos fillos, somos 6, un está en Madrid, outros tal, non lles transmitiron ou non o captaron, vale, outros captámolo. Pois eu quedo con esa parte, coa parte positiva. En parte negativa tampouco hai tanta, porque eles siguen vindo aquí. É dicir, temos casa en Río Torto, no Mazo, supoño que transportes a Enlle coñecerase bastante, porque Leonardo, ademais, hasta ten lendas por esta zona, que non son certas, de familiares meus que flipo. Cando me din, por exemplo, que deixou a miña bola en Lugo porque meu avolo era moi puntual, pois sabemos na familia que esa lenda non é verdade. Pero bueno, esa lenda está por toda a terra de Miranda. É o sitio que vou, sempre mo din. A ver, eu coñecín a Leonardo. Teño moitísimas anécdotas de Leonardo, pero precisamente non era para deixar a miña bola, porque miña bola na casa mandaba moitísimo. Eu creo que, vamos, que antes tiraballe unha pedra encima da cabeza. De deixala en Lugo, e que colleu un taxi, e que colleu en Meira. É dicir, eu preguntei ao meu padrín cada vez que lle din esta cousa enfádase, miña mãe dice que eso non é certo, é dicir, chega un momento en que diste, bueno, a mí non me importa que a lenda ande por aí, pareceme bonita, está bonita, pero é dicir, pero son cousas que hai que matizar, pero que foron transmitidas por parte da miña familia, eu non teño ningún problema en que se diga. Cada vez que vou facer unha foto por aí á aldea, normalmente cando falo cos paisanos, aparece a cuestión. Digo, bueno, eu acordome de Leonardo que lle gustaba moito meter as bacalouras aos nenos, a todos os netos, e metíanos as bacalouras por aquí polas costas e tal, e claro, a bacaloura empezaba a trepar a pobre, a subir, e o que facía era apretar co tal, e íbamos bailando. Pero bueno, anécdotas deste tipo, pero a ver, despois tiña un vocabulario precioso, porque Leonardo viña dunha familia de ferreiros e sabía moitísimo da parte de ferreiros, e a parte de Pipín verdadeiramente era unha familia moi querida, eran bastante exemplares, entón eran xente, ademais, eu definoos como unha parte como tolerantes, moi tolerantes. Eso, verdadeiramente, nesa época, non era fácil. A parte de Liñeiras era máis testana, máis como máis brava, pero cando daban un puñetazo na mesa, iso iba a misa. Pero na parte de Pipín, non, eran máis como máis conciliadores, era outra forma de ser, completamente distinta. E bueno, eu viví as dúas partes, despois viví na Terra Chá do meu pai, que era completamente diferente, porque a Terra Chá nese momento estaba moi atrasada, referente a Río Torto ou a Pontenova ou que era a Mariña. Parecía mentira que pasara a Nacional Sexta estaba sumamente atrasada, cousas que aquí parecían non máis normal, pois na Terra Chá non eran tan normais. É dicir, aí sí que vivín a Galicia profunda. Podo dicir que eu son da Galicia profunda, por moito que diga unha xueza de Marbella, e con orgullo de ser desa Galicia profunda. Venga, alguna pregunta máis ou non? Sin medo, o que queirades, dígolo con todo o corazón e con toda a confianza. Como queirades, a ver si...
Eu preguntaba, para rematar logo, o tema de, porque me interesa, porque son dali, o tema do San Pedro de Folgueirúa, que poñías aí que era románico. Sí, os investigadores din que é románico. Posiblemente sea 13, dicen século 13 ou pode ser 13, 12, 13, non lo sabe. Pero sí realmente que as cousas apuntan carai. E que debeu ser da capela anterior que existía, claro, Sí, sí. non desta capela actual, que foron trasladados. Sí. Susana. Trasladaron pa... Aquí era moi normal, cando caía a capela anterior, Que de trasladaron... feito estaba nunha leira túa, me parece, en San Pedro, non? O centro apareceu ali, sí. Pero a capela estaba no medio do pueblo, que era, bueno, que apareceu Sí. a foto. E subiron para onde está ahora, abaixo, conta meu pai da anécdota, hai unha casa que chama a Casa do Francés, que era xente que, bueno, que moitos deles estudiaron, marcharon para Madrid e tal, e cando lle preguntaron ao señor se lle importaba o dono da tal, que puxeran ali, dice que era o seu mellor veciño. Juan Pedro que era o seu mellor veciño, o sea que estaba encantado de serlo de veciño. Normalmente hai que ter en conta tamén que nas zonas onde houve capelas había camposantos, porque antes a xente non podía ir a levar os mortos a camposantos. Pois anda que de Folgueirúa aquí a Orbe, Imagínate, sí. Claro, entonces sí había como unha especie de bulas o bula papal en que concedían a certas localidades que tuveran capela enterrar a xente ao redor da capela. E os nenos que morrían antes de nacer, non? E normalmente, cando excavas unha capela, por exemplo, a do Vilar de Santiago en Ritorto, excavaron, empezaron para reformala, e agora está con formigón, todo por feita como unha praza. Toda esa praza que hai diante da capela era todo un cementerio, apareceron todo un montón de tumbas con laxas. E iso é bastante normal, Iso é bastante normal. Pero, bueno, Folgueirúa xa queda nun extremo da parroquia. Sí. Eu cheguei un momento que pensei que era de galegos. Eclesiásticamente pertenecía á parroquia de galegos, mesmo no libro metín a zoca, porque puxen que era de galegos, creo que está posto, e despois dixeron, no, dice, que fai como unha especie de corno e métese a Órrea hasta Folgueirúa. Digo, jova, pero eu creo que parte é da Ponte Nova. Sí, sí. Facíame unha mestura, un galimatías que digo, pero que pasa con esta aldea? Unha parte para un lado, outra parte para o outro, eclesiásticamente non é de galegos, é da Órrea, que pasa aquí? É un caso bastante extraño, pero bueno, no norte de Lugo hai casos dese tipo. Sí, sí. Que debería ser, eu penso que esas localidades deberían ser dun concello, nada máis, está claro. non andar pagando... Así hai... De feito, administrativamente... Sí, administrativamente, normalmente, claro, despois sempre hai algún conflito. Ahora, por exemplo, cando foi a facer a concentración parcelaria, fixaron dúas, en vez de unha. Claro. O sea, que imagínate. Bueno, hai máis pueblos así, por Sí. exemplo, donde nací eu, as Selas, que da sí, Ponte Nova, e o rego que está, pasa polo medio divido con os concellos. Os concellos. Hai unha pedra, había un chantón, dixo meu pai, na Gavi ou por ali abaixo, o que divide os concellos. Na Veiga de Galegos tamén. E na Veiga de Galegos hai dos casas de Meira, me parece. Sí, hai dúas casas de meio. Sí, é certo. Aí hai moito... Sí, realmente aí, non sei como os lindeiros, como os fixeron, ou esas casas fixeronse encima despois dos Yo do lindeiros. Folgueirúa, a mitad do Pajar de Jovito, ou como é eso? É de Lindor e a outra mitad da Ponte Nova. Sí, sí. O que facía de casa consistorial cando era concello, que estaría aquí agora. Sí, non se sabe exactamente, pero supoño que sí. O que estaría neste núcleo, porque é o núcleo máis importante da obra. É dicir, eu non encontrei, mirei documentos por todas partes e non encontrei o edificio. Sempre se fala do Concello da Órrea, pero non do edificio en sí. Eu supoño que estaría cerca da igrexa ou neste núcleo de aquí, que era o máis importante da parroquia, evidentemente. Non iba a estar sito moito no Das ou en Folgueirúa. Eu supoño que estaría no centro da parroquia. Tería datos para publicar, certo, para publicar todo, da población entre 1950, 60... Sí, hai datos. Aí non metín datos porque xa cheguei un momento da cantidad de censos que hai, que son moitísimos, pero si se ve a pirámide. Porque Nos 60 foi cando se foi a xente. pero a pesar de tanta emigración entre os 50 e os 75, aquí había unha población.
que ves as fotos das escolas, por exemplo, e ves a cantidad de nenos que había e agora non hai. É dicir, a poboación foi descendendo, pero si é certo, non o metí na presentación, evidentemente, que si hai datos dos distintos censos, pero habería que mirar, igual que os libros parroquiais. Nos libros parroquiais tamén E danse moitos Gordocero datos. non aparece aí nas fotos. Gordocero ou No. Gordocero? Non puxen. Non, porque non cheguei. É dos que me quedan. Pois queda abaixo de Fonseca. Sí, sei, non. Pero non, hai algúns que non teño fotos. Non, xa che dixen que non teño, de todas as aldeas non teño fotos. Me parece que a casa... Faltame Bus Gardín tamén. Sí, hai foto abaixo, de aquí hai unha foto que fixeron... A ver, tampouco che puxen todas as fotos que teño, porque non me chegaba, a ver, isto, a presentación pesa bastante en megas, non? Eu fixei Gordocero porque donde nacín eu tratábase moito, había que subir á serra casi, por eso me acordo, senón non... A casa estará caída, o Toboso non, a casa estará caída, xa. Dicen que caeu lousado, que se xoga, Está caído, me parece, porque en satélite ves unha casa caída. Está caída, sí. Pero bueno, as paredes están. As paredes están, No, pero a casa vese caída. caída. E Fonseca a casa vese amañada, alguén debe amañala. Pero eu a Fonseca nunca cheguei. A Fonseca nunca cheguei tampouco. A casa está non está caída. A casa Otorio, ali o Lobollo, que chamaban destas serras íbamos andando. Aí esa está arriba. Hasta arriba, sí. Sí, porque ademais a serra Iba chamase. para falar da vaca a miña avó ou quen fora. Moi ben. Mira, unha boa palabra, falar. A falar. Está facendo aí Paco gestos, cando que irás baixamos, porque dices Hai un piso aquí abaixo. a un fin. Dile a xente que non está vendo. Bueno, pois eso, foi un placer acabar de matar logo Carlos, ca despedida. O prazer é meu, polo menos xa collín, eu teño moi boa memoria, de todos os que falades xa teño aquí os apuntamentos arriba, no miolo. Entón, pois, espero que non sexa a última vez, que outra vez que falemos do tema, e si que me interesa, verdadeiramente, si me interesa. Pois, por min, é mutuo, Ademais, máis estando nunha zona que máis ou menos coñezo particularmente e que ten moitos lazos Eu afectivos. levei moito galego polo mundo tamén, Pois Polo eso, mundo non, por por eso está moi Asturias. ben. Bueno, Asturias é un mundo, sí. Ainda que non teñe... Eu a miña vida pasei en Asturias, pero o galego non se me olvidou. Eu vivo a cabalo entre Asturias e Galicia nestes momentos, pero paso máis en Asturias, evidentemente, porque teño piso ali, pero é porque meus pais están ali. Pero, bueno, traballei fora, en Francia, en Rumanía, e verdadeiramente cando viaxas moitas veces valoras o que tes de onde ves. E iso sábelo. E teño un fillo que non dice unha palabra en galego, entendo. E a miña filla, que naceu en Luarca, e fala todo en galego. Bueno, meus irmáns, por exemplo, non falan galego 3, 4, pero bueno, entendo, non? Xa é unha cousa, non son negacionistas sobre el, é dicir, cando ti falas en galego, respétate completamente, porque hai outros que, Dios, que non, que van así de fronte e dices ti, pero bueno, ti de que vas? Pero bueno, eu mismo na familia teño algún familiar así, que, mira, criáronse prácticamente na Galicia profunda como a mí, digo eu, casi comendo esterco, en cambio van de finos pola vida. A min esas cousas revéntame, porque digo, pero de onde caiches ti? Porque si ves do mesmo sitio que veño eu. A min son as cousas que me reventan. A nosa cultura é tan importante como a española actual, ou como a inglesa ou como a china. E iso é o que hai que valorar. É o que temos que valorar nós, pero iso depende de cada nós. É dicir, o que non podemos ir é polo mundo como pininos.
E moitas veces os galegos íbamos como pininos. Cando vemos que os outros venden moi ben o produto, nós non, pero nós temos moito máis que eles venden un produto que ao mellor non vale un carallo, pero o noso si vale e non o vendemos. Eu trouxe moita xente de Asturias aquí a Río Torto, nos Braus, a que coñeceran Río Torto, e flipaban. E mira que é Río Torto, porque Río Torto non é un destino turístico, pa nada, é con un microclima bastante malo, por certo. Todas as cousas como son. Chove moito, néboa moito, pero, a ver, vían cousas que non viron e que non sabían que existían. A min meteronme meus pais nun colexio religioso e claro, eu viña da Galicia e decía no patio os nenos decía vaites, e quedaban así como dicindo, bueno, este que di, de onde baixou? E despois decía que eu veraneaba en Río Torto e ninguén sabía poñelo nun mapa. É dicir, eso sí, Candanchú sabía todo Dios, en Marbella sabía todo Dios, pero non sabían poñer no mapa pois a Pontenova, que está aí ao lado, e pasaban ao lado, porque ás veces pasaban por Lugo, pero era como, pasaban polo mundo, pero sin que pasara por eles. E digo, pero caramba, algo terás que saber, e algo terás que controlar, digo, porque eu vou por unha zona de Asturias, máis ou menos vexo todo o que hai. É o que me interesa, se hai un horreo aquí, se hai unha capela ali, se como fala a xente, como canta ou como xoga. Pero claro, eso moitas veces está perdéndose. Eu digo que é unha cuestión de valorar as cousas, e que temos que valorarlas. E que, por exemplo, na cuestión lingüística, eu xa non digo nada porque son moi militante na cuestión do galego, pero é que o noso idioma ten uns matices que non ten o español. O español é moito máis seco para moitas cousas e o noso é moito máis cariñoso e ten moitos máis matices. Non é igual o ler que cheirar. Non é o mesmo, ni recender, que recenden as flores polo seu aroma. Temos hasta 3 matices distintos. O español só ten un, o ler. Só podemos ulir. Nós podemos ulir, cheirar, feder e recender, e arrecender. É dicir, temos unha riqueza monumental e non a vendemos. É o que hai. Bueno, xa dei no mito.